Hola, son Marta Casares e vouvos ensinar a facer un programa de Lego Mindstorms en XD. O que imos programar o robot vai ser que, cando rexistre un son forte o que pretendemos que sexe unha palmada, comece a andar, e que, cando ben detecte unha colisión frontal ou unha liña negra, se pare. Os sensores que imos necesitar conectar ao noso robot van ser un de luz ou luminosidade, un de choque e un de son. Antes de comenzar a facer o noso programa, é imprescindible coñecer ben os diferentes bloques que imos utilizar. O bloque MUFO motor serve para activar os motores e que o robot ande cara adiante, xire, este parado ou ande para atrás. Podemos cambiar a potencia, o número de rotacións de rodas e outras variantes. Tamén temos o bloque de espera ou wait block. Podemos programalo para que o robot espere certo tempo en facer a seguinte acción ou para que espere ata que detecte algo e entón continue co programa. Touch Sensor Block e Light Sensor Block, respectivamente, serven que para que cando o robot detecte ou un obstáculo chocando contra el ou un incremento da luminosidade ou cando diminúe a luminosidade, que faga a seguinte acción e desencadee unha consecuencia. Logic Block ou Función Lógica. Este é o bloque máis complexo que imos utilizar. Serve para mandar un sinal de verdadeiro ou falso. E no noso programa imos utilizalo para que dous estímulos diferentes teñan a mesma consecuencia. Tamén ten outras utilidades. Explicar ben como funciona é un pouco difícil, pero cando vexamos as diferentes saídas que ten e como o imos usar, xa vai ser máis doado de entender. E tamén temos o loop block ou bucle, e serve para que unha acción se repita indefinidamente ou un certo número de veces ou ata que un dos sensores do robot perciba algo e outra e demais cousas. Agora xa estamos listos para comezar a traballar co Lego. O que queremos é que o noso robot comece a funcionar cando detecta unha palmada, polo que no menú de accións vamos a Complete Palette. E no menú de sensores escollemos o sensor de sonido. E aquí colocámolo de primeiro. Como queremos que detecte un son forte, entón aquí nos axustes teríamos que ter o valor de máis 50, cando detecta un son dun valor de máis de 50. Neste caso xa o temos ben programado. No momento no que detecta un son forte, o noso robot ten que andar indefinidamente ata que detecte un estímulo. Entón, iso imos poñelo como que cando detecte un son forte, agora vamos a Common Palette. E poñemos o Move Block, o bloque de motor. Aquí podemos cambiarlle a potencia, por exemplo, a 75 está ben para que vai un pouco rápido. E aquí en duration, en duración, temos que cambiar, non ten que ser rotacións, nin graos, nin segundos, senón unlimited, é dicir, indefinidamente. Para decirlle que non ten que parar, imos utilizar un bucle. Un bucle no que dentro del a acción é esa, que cíclicamente comprobe os sensores de choque e de luz. E así que cando detecto o estímulo, lle podemos poñer a acción despois de que pare. Entón, o bucle está en Common Palette, aquí, Loop Block. Entón, aquí dentro do bloque xa lle podemos poñer o que nos queiramos. Evidentemente, os sensores que imos necesitar van ser un sensor de choque e un sensor de luminosidade. Podemos atopar na Complete Palette. Entón, aquí en sensores, sensor de choque e o sensor de luminosidade. Hai que ter cuidado cos sensores, pois, por exemplo, no sensor de choque está predeterminado que o estímulo que detecta sexa que está presionado, pero nós necesitamos eso. Necesitamos a opción bump, é dicir, un choque. E no sensor de luminosidade, como ten que detectar líneas negras, o máis normal sería
que tuviese que detectar fuese como una baixa luminosidad, es decir, menor de valor 50, más precisamos que sea al revés, que sea una luz mayor de 50. Ahora esto no tiene mucho sentido, pero después, cuando veamos cómo funciona, ya veremos por qué tiene que ser así. Ahora ya precisamos utilizar un bloque de función lógica. E voy a intentar explicar más o menos cómo funciona. Podemos la topar en la complete palette en data, es decir, datos. Aquí está, o bloque de lógica. Este bloque tiene dos salidas, A y B. Aquí en esta función podemos escoger la operación que queremos que haga. En este caso, precisamos esta. Aquí ahora escogemos cal das dúas saídas é verdadeiro e cal é falso. Nós imos escoller que A é verdadeiro e B é falso. Ahora imos ver isto máis ou menos como funciona. Nós, se desplegamos este bloque, atopamos moitas saídas. Nós necesitamos as saídas de yes or no, é dicir, sí ou non, para conectarlas ao bloque de lógica. Entón, que ocorre se o sensor de choque detecta un choque? Pois é como un sí. E que pasa se o sensor, como non podemos ter dúas saídas verdadeiras no modo que nos necesitamos, facemos como unha pequena trampa. É dicir, que no bloque de luminosidade, porque se temos que detectar liñas negras, non poñemos que teña unha luz escura. Pois poñemos que, como un falso, que haxa moita luz. Entonces, se hai moita luz, é un sinal falso. E agora que temos todo isto conectado, temos que conectar ao bucle. Agora vou non facer así un pouco así, pero despois se entende mellor. Entón, no bucle, aquí en control, non temos que poñer que sexa un bucle infinito, sino que sexa un bucle lógico. Entón, podemos conectar esta saída con esta entrada. Entón, aquí o que ya estamos dicindo é que o bucle, isto que cambiamos aquí é para decir cando ten que parar o bucle. Entón, o bucle ten que parar, porque está isto conectado, o bucle ten que parar si un si detecta un choque. E non ten que parar, é dicir, un falso, é dicir, non paras, sigues funcionando si hai moita luz. Entón, esa é a pequena trampa que facemos, porque non podemos poñer dous verdadeiros aquí. Entón, que ocorre se remata o bucle? Que vamos a como un palet e lle poñemos un motor. Un motor de parar. Algo moi importante que temos que facer sempre que programemos un robot é que os sensores estén conectados nos portos que teñamos predeterminados no proxecto. É dicir, que por exemplo, aquí o sensor de son está conectado no porto 2. Entón, temos que asegurarnos de que tamén está conectado no porto 2 no robot. E senón, pois, cambiámoslo no programa ou cambiámoslo no robot. E así sucesivamente con todos os sensores. E o noso programa xa estaría listo. Aquí vos deixo un vídeo da comprobación robot Lego. Bueno. Caládivos, caládivos todos. Vale. Espero que este vídeo che servía de axuda para facer os teus propios proxectos de NXT.